O sector das estacións de servizo agardan un bo verán. As vacacións volven á normalidade tras a pandemia, polo que se volverá a registrar unha alta mobilidade. O período estival achégase para a ledicia de moitos. Volven as vacacións á desconexión e a visita en lugares novos, pero tamén regresan as visitas doutras persoas que se achegan a coñecer a comarca do Barbanza. Neste sentido, o sector das estacións de servizo teñen boas expectativas cara este verán. Bueno, me supongo que pasará un pouco como o ano pasado. Realmente, creo que las, todas as perspectivas de todos os indicadores, sobre todo os profesionales de, del turismo, que realmente é o que de, determina a diferencia en el, del verano con o invierno, e máis en unha zona turística e de playa como é es esta, pues as perspectivas tamén son buenas. Es decir, si todos os indicadores dicen que va a haber mucha movilidad, va a haber mucha, muchos e iso creo que é bueno para a economía de cualquier sitio e sobre todo para unha economía de un pobo pequeno como este que que unha parte importante de ella é o el turismo. Nestes momentos estás a vivir unha situación diferente a hai seis meses cando a economía apertaba máis os petos da xente e o prezo do combustible era máis elevado. Agora mesmo realmente o que hai cada vez é eh, máis... Tranquilidad, la gente incluso pues oye, está a nivel de gasto, pues yo creo que está haciendo ya reservas o copio para disfrutar de esos pequeños días de ocio que, que puedan disponer y pero bueno, estamos ahora en un periodo de, de normalidad. Las, las grandes fechas de, de ocio ya han pasado, como fue la Semana Santa, los carnavales y ahora ya todo el mundo está con las expectativas del mes que viene que empieza hoy dentro de 15 días ya empieza la segunda quincena de julio y ahí pues oye hasta el 15 de septiembre realmente son los son los dos meses y medio tres que realmente eh, empezará a incrementarse todo el movimiento las, las, tanto a nivel local como a nivel provincial incluso a nivel español incluso extranjero realmente eso nos trae vidille, movimento e riqueza. A chegada da COVID e a posterior crise de prezos golpeou de cheo este sector que agora agarda a recuperarse. Que llevamos unos años encadenando distintas circunstancias económicas comple complejas e complicadas. Primero foi o COVID e o ano pasado foi a guerra de Ucrania, a guerra que todavía sigue teniendo sus flecos a nivel de la inflación e, sobre todo, a nivel de, de la capacidad adquisitiva de, de, los, de, las, de las personas, porque, oye, ha subido todo, pero tanto a la inflación a nivel alimentario como dos produtos energéticos como de, de de la, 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 capacidad financiera e o entendimento de las personas y de las empresas y eso creo que ha achicado, ha reducido los márgenes de económicos para que para el disfrute y el ocio de todo de todos y cada de nosotros. Que sin ala que foron circunstancias as que tiveron que adaptarse pero al menos lo que esperamos es que las cosas se vayan aclarando de aquí a, a futuro y poder volver a recuperar esa normalidad que hoy por hoy no creo que este sector al menos no ha recuperado todavía os movimentos previos á pandemia. Agardan que este verán se dé un impulso á economía e se poden dar pasos cara a unha estabilidade e achegarse así os números previos á pandemia.